Desta volta comentaremos ou falarei dos interfaces, de como configurar as interfaces en VirtualBox. Vale, xa sabemos algo de direccionamento IP, xa sabemos algo de interfaces. Podemos saber ou non como configurar os interfaces, pero temos que ter en conta que nos traballaremos con a contorna de virtualización de VirtualBox e dependendo de como estén configurados os interfaces en VirtualBox, pois teremos un comportamento ou outro, vale? Lembrade que, por un lado, está a configuración física do interfaz, vale? Que isto é exactamente igual nunha máquina virtual que nunha máquina real, pero claro, dependendo de como configuremos ese interfaz no VirtualBox, pois teremos, como xa digo, un comportamento ou outro. Convén dicir que eu aquí na cabina de son teño instalada unha versión de VirtualBox que, bueno, unha versión é un 6, vale? A día de hoxe estaría a versión 7, máis ou menos é o mismo, vale? De todos xeitos, se vexo algunha diferencia, pois resaltarei, no, vale? Pero aquí mesmo non dispoño nin podo actualizar a versión de VirtualBox. Así que para ver a configuración ou tipos de configuracións que temos de interfaces, damoslle na opción de Settings, vale? E na opción de Network podemos ver bueno, pois eso, a configuración dos adaptadores. Primeira cousa que nos chama a atención, podemos ter 4 adaptadores, vale? Podemos ter ata, perdón, 4 adaptadores. Eu nesta máquina teño un activado, pero podemos activar ou desactivar a gusto pois, os interfaces que queiramos, vale? Para cada adaptador teremos as seguintes opcións. E comezaremos tamén de máis sinxelo bueno, con un poquinho máis de enjundia, vale? O primeiro de todo sería o not attached en inglés ou non conectado en español, vale? Que significa esta opción? Pois esta opción significa que é como se na vida real nos collésemos un equipo, un sobremesa e lle quitásemos o cable o RJ45, vale? É dicir, o sistema está cargando os drivers, o sistema está levantando podemos dicir que como instalando, vale? A min gusta máis a palabra levantar un dispositivo, vale? E de vos quedando con esta nomenclatura. O levanta, pero non está conectado, vale? O seguinte tipo que veremos será o NAT. O NAT é o xeito máis doado, de feito seguro que é o que utilizastes todos hasta agora nas máquinas virtuais, de configurar unha interfaz dunha máquina virtual para ter saída a internet. Lembrade que xa iramos nos apuntes de direccionamento IP o que facía o NAT, vale? O NAT era unha traducción dunha IP privada dun equipo nunha IP pública para poder sair por internet. Lembrade que as IPs privadas, perdón, non poden estar por internet, xa que son descartadas polos routers. Co cal é o xeito máis sinxelo de ter unha IP e ter conexión a internet. Por que ten unha IP? Porque con esta configuración en NAT, o que fai VirtualBox é levantar un propio servidor de HCP, vale? El mismo instala ou monta un servidor de HCP que será o que proporcione unha dirección IP válida, privada, e será o que se encargue de facer esta traducción entre a máquina real e a máquina virtual, vale? A máquina real será como a nosa rede pública, non porque sigue sendo unha rede privada, pero estará facendo esa traducción para poder ter esa conexión a internet. De feito, se levantamos esta máquina coa configuración NAT, vale? Aquí podemos ver, se utilizamos o rato por riba da icona da rede, podemos ver como está configurado, podemos ver que tanto o cable está conectado, é dicir, está attached, e a IP que lle asignou, vale? E fixadevos que unha IP de clase A, vale? Pero unha IP privada con máscara 24, bueno, teríamos conexión a internet. De feito, eu podo facer un ping a Google e vemos que temos conexión a internet. Só un pequeno inciso. Eu falei de que se está facendo NAT, vale? Pero non se está facendo un NAT completo, é dicir, non se fai source NAT e destination NAT. É dicir, este NAT só implementará o source NAT, é dicir, só implementarán peticións que salgan da máquina virtual ao exterior. É dicir, pois solicitar servicios como páxinas web, FTP o que queirades, vale? Pero só peticións que teñan orixe á rede privada. É dicir, non poderemos montar servicios na nosa máquina virtual e recibir peticións exteriores, é dicir, o exterior non vai ter constancia, non nos vai coñecer, co cal non poderemos montar servicios e
que as peticións se inicien dende fora, é dicir, pois ter un cliente fora en internet e que se comunique inicialmente coa nosa máquina, é dicir, non se implementa o destination NAT, vale? Tede en conta isto porque é un inciso, é un detalle bastante importante. A seguinte que veremos será a NAT Network ou Rede NAT, se o tedes en castelán. Sería como un avance ou como unha ampliación do punto anterior da NAT, pero neste caso eu podo escoller a miña rede interna. Se vos fixades ou se lembrades, cando eu levantei a máquina anterior, tiña unha rede privada, unha 10 punto algo, vale? Pero esta IP creou unha VirtualBox sen preguntarme absolutamente nada. Deste xeito, coa rede NAT, eu podo indicarlle a IP privada ou a rede privada que quero montar. Se lembrades, cando os fixéramos a tarefa máis que tarefa, ou a labor de montar un Debian Server para poder conectarme dende o Visual Studio Code a esta máquina por SSH, isto xa o fixéramos, vale? O que pasa que o fixéramos dende un punto de vista dende a total ignorancia, vale? Eu vos dicía, escribide isto, poñede isto, tal e cual, vale? Se lembrades, vou facer aquí sí que hai cambios, vale? En VirtualBox 6, para acceder a eso había que ir a Preferencias, Network, vale? E aquí engadíamos. Na versión 7 hai que ir a Archivo ou File, Ferramentas ou Tools, e aí aparece o Network Manager ou Administrador de rede, dependendo no idioma que o teñades, vale? Unha vez estades dentro, as opcións son exactamente iguais. Cambia un pouco a estética, pero que son os valores exactamente igual. Tedes que primeiro, antes de nada, antes de configurar unha interfaz dunha máquina en NAT Network, tedes que crear esa NAT Network. E se non lembrades, facemos un breve recordatorio como era, poñedes un nome a esa rede network, poñedes unha dirección, un enderezo de rede privado válido, naquel intre utilizáramos pois, unha rede de clase C privada, 192, 168, 15, 0, con máscara de 24, vale? E marcábamos que soportase DHCP, vale? É dicir, non queremos meternos con configuración de manual de interfaces de red, co cal o propio VirtualBox vais a encargar de asignar direccións IPs, pero dentro do rango que nos lle poñamos, é dicir, a 15.1, 15.2, etc., hasta 15.254, vale? Se levantamos a máquina e vemos a configuración IP, vemos que está cumprindo o que lle dicimos, vale? Asignoulle unha IP, 192, 168, 15, 100, vale? Dentro do rango da rede que configuramos, e teríamos, como xa comprobamos nos vídeos de Visual Studio Code máis SSH, que temos conexión a internet. O seguinte tipo que veremos será o bridge, adaptador ponte ou bridges adapter, vale? Isto funciona dun xeito, é como se estivésemos metendo a máquina virtual dentro da rede da máquina real, vale? Está facendo de feito como unha ponte entre interfaz real, interfaz de rede da máquina real, e o interfaz de rede da máquina virtual. Co cal, primeiro, teremos que seleccionar o interfaz de rede que queremos, sobre o que queremos facer esta ponte, porque podemos ter unha interfaz de rede wifi, dous de rede cableada, etc. E tamén teremos que ter unha configuración de rede válida, é dicir, cando nos levantemos unha máquina con adaptador ponte, por exemplo, eu teño este Windows levantado con adaptador ponte, fixadevos que asignoulle un IP que é a 10.200.243 e eu teño na máquina real a 10.200.16.2. E se vos fixades e facedes a lógica binaria axeitada, veredes que as máquinas están na mesma rede, vale? Entón, esas dúas premisas, vale? Adaptador ponte, configuración de rede válida, vale? E pouco máis. Unha cousa interesante do adaptador ponte é que eu podo xa seleccionar, pois, o que vos dicía, os tipos de adaptador sobre os que eu quero realizar esta ponte, e tamén podo activar ou desactivar o modo promiscuo, vale? Non falarei de momento do que é o modo promiscuo, isto verémoslo cando traballemos cos sniffer de rede, pero así como un modo de introducción, para non deixalo así, non deixar este o modo promiscuo, do que se trataría era de que a interfaz de rede trate de capturar todo o tráfico do medio, vale? Todo o tráfico que é capaz de capturar, en vez de, o comportamento xeral, de feito, xa vedes que ven denegado. Un comportamento normal sería que simplemente escoite as peticións que teñen que ver consigo, que non se poña a escoitar todas as peticións do medio, vale?
O seguinte xeito, o seguinte configuración de VirtualBox, teríamos o Internal Network ou rede interna, vale? É moi semellante, bueno, non é que sexa semellante, senón é semellante o xeito de actuar sobre ela. Co adaptador Ponte, se vos fixades, non mudou nada, vale? Habería que establecerlle, poñerlle un nome a esa rede interna, seleccionar un tipo de interfaz, un dos interfaces da máquina sobre o que quero realizar esa rede interna. Tamén teño o xeito de configuración de adaptador en modo promiscuo ou non. Pero cal é a diferencia? Neste caso, o que fai é aillar a máquina virtual da máquina real. É dicir, está creando unha rede interna, está creando, non haberá acceso nin a máquina real, nin, obviamente, nin en internet, nin nada por o estilo. Con rede interna, o que faremos será, bueno, non haberá acceso, veremos que en algún momento poderemos, igual se pode chegar a realizar con determinadas configuracións, pero nos, para a día de hoxe, rede interna consistirá en aillar esta máquina virtual, poderemos levantar todas as máquinas que queramos en rede interna dentro da mesma rede interna cunha configuración IP axeitada, vale? Poderemos crear esas redes ou subredes virtuais. Para elo, lembrade, se non hai un servidor de HCP, as máquinas non terán unha configuración TCP/IP. Ou facemos a man, ou montamos un servidor de HCP dentro desa rede virtual, vale? O seguinte interfaz, pois sería Host Only Adapter, ou adaptador só anfitrión. É unha especie de híbrido entre rede interna e bridge, vale? Co cal, aquí neste caso teríamos acceso á máquina real, pero bueno, en principio non teríamos acceso a internet. Seguinte modo de configuración, e como vedes, cada vez me paro un poquinho menos porque, bueno, a nivel do noso módulo, estes xeitos de configuración non os imos utilizar. Simplemente que coñezades un pouco o que fan, etc. Teríamos o Generic Drive, que o que fai é cargar un driver genérico para o interfaz de rede. Xa vos digo que vos sone, pero non o imos utilizar. E tamén teríamos, por último, o Cloud Network. Se lembrades, fai unhas semanas ou incluso uns meses, eu puxemos uns vídeos de, bueno, de virtualización na nube, falamos de Amazon, de AWS, falamos de Azure e tamén falamos de Oracle, vale? Oracle ten servicios de virtualización na nube, vimos un xeito de como levantar máquinas en virtualización na nube e isto sería unha especie de enlace con esa virtualización da nube que ofrece Oracle. Isto sería todo o que temos que saber da configuración dos tipos de interfaz ou das configuracións de interfaces de rede tendo en conta só VirtualBox.